As malas condicións meteorolóxicas con que arrancou a campaña do Libre, condicionada polo forte vento do norte, impediron sacar conclusións sobre o estado dos bancos na primeira semana da actividade. A apertura do Libre que nós coincideunos con moitísimo vento do norte e do nordeste. Non sei hoxe, que é un día que está un pouco de calma, que se pode traballar, pero nós o lunes e o martes pois collemos moitísimo vento, e aquí nós, a parte do Lombos e Buido, non estuvemos indo, nin a Cabío, e aquí nas outras zonas, pois colleron o vento de cheo, non podemos traballar moi ben. As perspectivas é que non moito, pois que non encontraron de momento. Sen embargo, nestas últimas xornadas comezan a cumprirse os peores presaxios sobre a escaseza de marisco de talla comercial. Tanto berberecho como babosa nos lombos que non hai, que é de tamaño moi pequeno, hai, pero é de tamaño moi pequeniño, non é comercial. Japónica sí que hai, din que aínda hai bastante en algúns sitios, e fina que é escasa tamén, que non é moita cantidad que hai. Polo que falei no buído máis en Cabío, no buído din que de pouca xente colleu tope, e en Cabío igual. A este respecto, a Asociación de Rañeiros incide na necesidade de cambiar o modelo de xestión, pero que xa elaboraron un plan conxunto apoiado por 6 pósitos da ría. Hasta o 31 de outubro temos plazo para poder entregalo. Nós xa temos o plan de explotación feito, xa está redactado a todo, ora só é presentar, o que estamos esperando para, a ver, cada cofradía ten que pensar un pouco de outras cousas, por se queremos modificalo, porque hasta o 31 temos tempo, por se hai algunha idea ou outra cousa que se nos escapou, estámoslo mirando en condicións para poder modificalo antes do 31. Insisten en que se trata dun proxecto a longo prazo, polo que de comezar a aplicarse tardarán aínda en verse os resultados. Sen embargo, entenden que a única maneira de poñer fin ao declive que ano tras ano sufren os bancos de Libre cunha produtividade a baixa. Sabemos que isto non vai ser dun ano para outro, que o repunte, a nosa idea primeiro é que a produción suba, poder recuperar o que é os bancos, e iso leva tempo un pouco, non en 1 ou 2 anos de calquer forma, porque entre que se piden permisos para dragar, para arar e todo eso, todo leva o seu tempo. Pois isto non é como as palomitas, non brota ao momento, fai falta o seu tempo para que agarre o que é a semilla, crezca, quer decir que vai ser un camiño algo largo, pero eu penso que vai ser bo para o sector.